vai explicar o seu grupo da nosa lengua e, bueno, que teñen que ser todos os asuntos interesantes porque sempre podemos aprender un pouco máis e conocer a perspectiva desta asociación en relación a, digamos, a lo que falamos aquí, ¿no? Entonces, pues nada, simplemente pedir un saludo y nada, que somos cuáles que somos que realmente saben, pero a fin de cuentas, pues nada, simplemente tienen que aprender, ¿vale? Entonces, felicitaros a un saludo. Primero de nada, muchas gracias a todos por estar aquí. Muchas gracias al alcalde, muchas gracias a representantes políticos que están aquí, que también les agradecemos su presencia. Y muchas gracias a todos los que vistes, que además algunos pues también que vistes de Yonche y agradeces a presencia y el calor, ¿no? Queremos recordar que esta actividad está feita con unha subvención do Ministerio de Cultura dentro do programa de fomento da lectura no mundo rural que a Xuntar decidiu este ano. A Xuntar somos unha asociación cultural que temos a actividade en todo o Leonavia, en todo o territorio máis occidental de Asturias, que falamos outra cousa que non é asturiano. Esa outra cousa, bueno, despois os filólogos van a afondar sobre ello, esa outra cousa que bueno, os filólogos históricamente ven dicíndonos que é lingua gallega, non? Que é a mesma lingua que falan os nosos vecinos gallegos. Estamos en Castropol, miramos para non sei de tal norte, el sur, el este y el oeste, pero bueno, miramos para atrás y vemos Ribadeo, ¿no? Y bueno, vamos a Ribadeo y vemos que nosotras falamos lo mesmo. Unha cousa que en Asturias moitas veces supón un conflicto para boa xente, un conflicto que é un conflicto creado, que non é un conflicto natural. Non foi un conflicto natural para os falantes de gallego destas terras durante séculos que, pois eso, non? Que a xente foi a Ribadeo, que foi a Burela, que foi a Fonsagrada, o que viron de allí para aquí, e viron que falaban o mesmo, non foi un conflicto para ellos, nin sequera, comentábalo antes con os compañeros, nin sequera un problema para a xente de Asturias asturiano-falante, que vían aquí e dicían: ostras, esta xente fala gallego e non lle supoñía ningún problema. Dun tempo para esta parte, bueno, dun tempo largo para esta parte, isto parece que vai supondo un problema. Para as autoridades asturianas parece que supuxo un problema, para algunhas institucións asturianas parece que supuxo un problema, e nun discurso recente de unha suposta defensa do asturiano que tampouco chega, que al final tampouco se materializa nunha realidade, a negación del feito filolóxico, que despois falaramos dos filólogos, de que falamos en gallego, esa negación convertese en un discurso elemental, non? E entonces chega unha reforma del estatuto que despois nunca chega e entonces sale el protónimo de Aunaviego, claro que antes el protónimo oficial era gallego-asturiano, que falan os nosos filólogos un pouco da historia deste protónimo, e nace a xuntar porque un grupo de xente de sensibilidades moi distintas, pero de un amor profundo por esta terra e por esta lingua, decidimos que isto non pode ser, que xa está ben, non? Que xa está ben, que non só nos reconozan os nosos deretos, sino que os falantes da lingua xeneran deretos. E moitas veces moita xente dice: bueno, que máis dá? Pois, bueno, non podo ir ao médico e todos os outros estamos alfabetizados en castellano, non podo ir ao médico, non podo ir a estudiar ao instituto, a universidade, onde enseña e falar en castellano, non? E que máis dá? Pois, bueno, evidentemente podo. Pero non é a cuestión de que poda ou non poda,
é unha cuestión de que as linguas e os falantes destas linguas teñen o dereito intrínseco a fer toda a súa vida con toda a normalidade na súa propia lingua. Isto é unha cousa que reconoce a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que reconoce a Carta Europea de Linguas Minorizadas, que reconoce, aunque hai que profundizar en ello, pero que reconoce a Constitución Española e que despois non se materializa en o Estatuto de Autonomía de Asturias, non? E é relevante, porque unha lingua que se fala de portas para dentro, que se fala en privado na máis, que se fala na máis que vecinos, eso é importante, por suposto que sí, pero é unha lingua que al final acaba sendo a lingua pequena, porque a lingua grande é a que se fala de portas para fora, a que está na televisión, a que está na radio, a que está nos periódicos, a que está nas escolas, a que está nas universidades, a que está nos libros, e esa acaba sendo a lingua importante, non? E l'outra acaba sendo a non importante. E iso quer dicir que hai os falantes que son importantes, hai as persoas que son importantes, e outras persoas que parece ser que non lo somos. E os que falamos en gallego de Asturias, os que falamos en gallego en xeral, parece que non temos a mesma importancia que os que falan castellano. Porque non podemos fer a nosa vida en todas as facetas igual que os falantes de castellano. E por esa razón, en 2021, decidimos conformar unha asociación, a Asociación Xuntar, que ven traballando en Entós, presentamos el primer informe lingüístico de Leonavia, el segundo, e agora nos presenta el terceiro, presentamos el premio Folgueira el ano pasado. Este ano congratulámonos de conceder el premio Folgueira con unha volta a xente a la que queremos moito e que traballou moito por esta terra e por esta lingua nosa, e como xa me están avisando que non me engañe, doulle el paso e presento a Río Xavier García López, filólogo da Universidade de Vieu, a Natalia Jarrón Pérez, filóloga primeiro da Universidade de Conso Noruega e agora pasa en Viena. Non sei, a universidade chamase Viena, non sei como se chama a universidade. E a Santiago Somoza Pardo, diplomado de Magisterio e licenciado de Filoloxía pola Universidade de Oviedo. E eu, tocoume estar aquí, en representación da Xunta, que menos sabe e que máis está falando, así que paso a palabra aos que saben máis. Salte de ti, Begoña. Da igual, non pasa nada, podíamos saltar. É que non te tía aquí apuntado. Nada, eu falo moi rápido porque, bueno, escoitadosme sin isto. Pois sin iso. Falo bastante... Non pasa nada, que se me escoita. Prefiro... Queda máis guapo, sí. Coméntanos un pouco brevemente as actividades que traemos para compartir con todos os que estades hoxe aquí. Son basicamente dúas. As que tedes nas mesas estas das beiras, as dúas beiras, son unha exposición de haikus, que son uns poemas propios da literatura xaponesa, moi breves, de 3 versos, que só ten 5 sílabas, 7 e 5 sílabas respectivamente, vale? Bueno, o título desta exposición é Haikus para a nosa terra, e a nosa Marta foi a cabeza pensante, a que discurriu que podíamos ter unha exposición relacionada con todo isto, e entón, bueno, que mellor que ela que vos explique un pouco como naceu e todo isto. Despois sigo. Hola, boas tardes a todos. Bueno, nada, moi rápido, a exposición de haikus naceu como a idea de reflexar un pouco, pois, palabras que xa se están perdendo ou simplemente escenas costumbristas del noso entorno de Leonavia, e al ser poemas moi breves e, bueno, relativamente fáciles de fer, pensamos que é unha maneira moito boa de reflexar un pouco lo que para cada un pois é a cotidianidade del día a día.
Entón, con esta exposición, por un lado, pues queríamos un pouco dar a nosa visión un pouco de eso, de lo cotidiano, e despois pues que os que la vexades os animedes a vosotros a hacer algún haiku con as vosas vivencias ou as vosas palabras ou lo que a vosotros vos preste al final da naturaleza e das cousas diarias que son as que realmente pues, nos impregnan a diario. Esperamos que Bueno, esa era a primeira das actividades que traemos para compartir e traemos tamén outra que consiste, bueno, neste pequeno librín que titulamos Escolma de poemas e microrelatos de Leo Navia, porque son recollidas de xente que escribe na zona nosa, na zona de Leo Navia, e que están sacados basicamente dun libro que se titula Literatura gallego-asturiana, poesía, prosa, teatro, de Xoán Babarro, de Suso Acevedo e de Rita Bugallo. Cando fixemos este libro, pensamos que sería unha moi boa idea sacalo tamén en formato sonoro. E entón empezamos a pensar como poder fer esa cousa. E decidimos chamar a unha persoa que eu coñezo porque traballou comigo, foi mestra na Coruña, é unha persoa galego falante de sempre, con unha fonética e unha ortofonía, eu creo que impecables, en galego, porque é falante de toda a vida. E entón, eu chameila para ver se animaba e dixo, veredes o que dixo porque teño aquí escrito o que dixo. Ela comenta que ela mandoume unhas cantas palabras para que as lese e creo que, merece a pena que as lea porque, ela creo que debe estar aquí, ainda que non pudo estar, creo que debe estar porque senón este librín sonoro, que é este, en CD, sin ela non existiría. Entón, paso a ler as palabras. Sendo Begoña boa amiga e compañeira de traballo, ela sabía por outras colaboracións anteriores que recitar me gusta tanto como comer lambetadas. E como ten confianza bastante para facerme proposicións indecentes, propúsome a grabación deste librín. Protestei, razoei e intentei convencela de que non sendo eu persoa do Leo Navia resultaba improcedente. Como se ve, ganou ela. E aínda que sigo pensando que non foi a mellor idea, non me queda máis remedio que manifestar o meu agradecemento pola confianza depositada en min. Non foi un traballo fácil, pero fixen o que pude, de maneira artesanal e caseira, pero sempre con entusiasmo. Pido disculpas ao mundo a xuntar pola ousadía e polos lixos que aí podades atopar. A raíz destas dúas movidas, tanto o libro como o CD, escribimos a 11 para que nos editase este mesmo librín en braille. E este, vedes, non? Este é o mesmo libro que este en formato de papel normal e este en formato de braille. Que se queredes, despois o paso para que botedes un vistazo por aí. Cando presentamos isto, fixémoslo por primeira vez na residencia de maiores de Boal. E, aí nos acompañaron varias persoas do colectivo da Asociación Retina de Asturias, desta necesidade medicinal que, por desgracia, temos nas nosas linguas, non só nesta, sino tamén en outras tamén minorizadas. E, aparte disso, como un símbolo da esperanza, porque viva 1000 primaveras máis. E a raíz desto, recordo unha cita que me recordou Paloma, de Manolo Rivas. Manolo Rivas dicía: a esperanza hai que poder. Como vos comentaba Begoña agora, recibimos a subvención del Ministerio e para nosotros é relevante ver como en Madrid, que a mellor non ten ese prejuicio que temos en Asturias coas linguas de Asturias, non ten ese prejuicio con entender que en Asturias se pode falar gallego, non houve ningún problema, non? En cambio, o Principado de Asturias sí que denegou subvencións
E este proxecto para a Caixa, concretamente, foi proposto para a subvención e foi denegado nas explicacións da denegación pola cuestión da norma ortográfica que seguimos. Nosotros seguimos a norma ortográfica da Mesa por la Defensa Galega de Asturias, que sacou en el ano 90, e bueno, o Goberno Principal de Asturias asume outra que hai que dicir que tampouco que seña oficial e que fora sancionada por ningún organismo oficial, e iso é moi importante. Entonces, a norma proposta por a Academia de Lingua Asturiana, que é unha institución pública del Principado, certamente, e con competencias, certamente, pero que non deixa de ser, como todas as normas, por demais, ou a proposta, non sei que serían sancionadas legalmente, que non é o caso, el Principado entende que esta é a única norma na que se pode escribir se queremos acceder a unha convocatoria pública. E para nosotros era importante remarcar que en este caso fomos excluídos por unha única cuestión, non? Por unha única cuestión que ten un peso ideolóxico moi importante. Falamos un pouco deste informe, se nos parece. Os dos primeiros informes foron máis de carácter divulgativo, máis centrados nas cuestións da afinación do idioma, desta realidade que nos comentamos, que falamos do mesmo que falan en Ribadeo. Este terceiro informe é sobre a saúde do idioma, sobre a vitalidade do idioma e sobre a situación, pois eso, propio que sería a saúde do idioma, non? Queremos dar noticia de onde estamos, onde está a nosa lingua e por que está a nosa lingua na situación na que está. E penso que agora le toca a palabra a Somoza, que vai explicarnos un pouco sobre que trata este informe. En su habla familiar, incluso los que poseen cierta cultura emplean con preferencia el dialecto, que sienten como gallego. Los hablantes de estas comarcas no vacilan en decirle a uno que son asturianos, pero que hablan una especie de gallego. Estas son palabras de un lingüista, Lorenzo Rey del Castellano, de Cangas de Narcea, que anduvo facendo uns traballos por aquí moi interesantes nesta zona na Viaeo sobre as falas. E o que nos ven a decir aquí é a opinión dos falantes, que tían claro, eran anos 50, tían claro que aquí se falaba galego e como non había medo, nin había corrección política, nin cosas destas, pues, decían o que pensaban. Claro, non se pode facer moito caso, hai que ter moito cuidado, porque os falantes temos sempre unha opinión folk, unha opinión moi de percepción personal, e entonces hai que recurrir, como en todos os casos, a ciencia lingüística. A ciencia lingüística, a filoloxía, hai máis de 100 anos que leva dicindo que aquí se fala galego. Non galego asturiano, nin galego de Venus, nin galego de Sevilla, non, galego, simplemente, sin ningún adxetivo. Porque os adxetivos o que fan é confundir. Podemos falar de moi pouco desto, porque xa falamos compañeros, pero desde Menéndez Pidal, pasando por Damas Alonso e por un feixe de dialectólogos e lingüistas asturianos, galegos, del resto de España e de toda Europa e de todo o mundo, chegaron á mesma conclusión. Hai moi poucos anos, a última fornada saliu del Departamento de Filoloxía da Universidade de Oviedo, en concreto do Seminario de Lingua Asturiana, que fixeron un traballo sobre isto moi amplio, con unha potente ferramenta lingüística moi moderna, e curiosamente chegaron á mesma conclusión. Isto é galego e a filoloxía tradicional tía toda a razón. Casi en sentido común, aos que somos de por aquí e sabemos como se fala, xa nos podía dicir o mismo, pero hai que recurrir á ciencia por si acaso. Si eso é así, si esa é a verdade, e a verdade é a verdade sempre, diga Agamenón ou el que lle cuida a corte,
a corte real e a corte dos coches, as dos cortes. Se iso é así, el tratamento que se esperaba del minuto cero, digamos, era que cuando os asturfalantes, o sea, o asturianismo lingüístico, quixo mirar por as súas falas e convertirlas en asturiano, fíxolo rápido e fíxolo sin esconder nada. Pero cando nese momento tiñan que decir, porque eles sabían de sobra, porque isto saben todo o mundo e os lingüistas máis, que tiñan que decir que nesta zona se falaba galego, lo que dixeron foi el silencio, el máis absoluto silencio. E ese silencio durou 15 anos, por lo menos. Es decir, que cuando... Bueno, y este silencio durou 15 anos e además era un silencio a sabendas, porque ellos sabían que esto era galego. Nos anos 70-90 explotó un conflicto, porque esa especie de negacionismo desa xente fixo que os que sabían que isto era galego e o querían defender saliran á opinión pública e dicindo que isto era galego e que non se podía permitir aquí a entrada del asturianismo central, es decir, da Academia da Lingua Asturiana, porque non lle correspondía este papel. Ela xa dedícase ao asturiano e non a isto. Bueno, eso orixinou un debate enorme e casi como conclusión lo que dixeron os asturianistas foi negar lo que decían a xente daqui e tratarlos de galeguistas, de favorecedores del expansionismo galego, da injerencia de Galicia. Falaban hasta que incluso el repetidor del Mondigo nos traía a televisión hasta Vilés ou Xixón e que nos iban a galeguizar, cousa que era moi rara, moi difícil. Curiosamente, cando chegou a TPA, a televisión asturiana, xa isto olvidouse e non se falou máis disso. E iso que a televisión asturiana non sabe falar galego. De momento está falando cursillos, pero non parece que non sabe, porque non sabe nada nesa televisión. Bueno, falaban desto, pero resulta que eran cortinas de fume. Es decir, todas os criterios que utilizaban para defender eso eran bulos, eran medias verdades. Vamos a verlo ahora. Cuando este é el momento en que explotou todo, pero el negacionismo e un plan máis ou menos explícito ou máis ou menos tácito que estaba montado precisamente sobre isto, eso naceu moito antes. Vamos poñernos nel ano 1974. Nese momento nace Concello Bable, era unha asociación que defendía o asturiano e que defender a cultura de Asturias. E como este Asturias, tamén formamos parte desa cultura. Pero Concello Bable dedicouse ao seu, al asturiano, pero olvidouse destas falas, de unha digas. Bueno, e a resposta foi el silencio. Desde entonces non falaron hasta que explotou todo e non lles quedou máis remedio que salir a falar. Hai un filo conductor que une este ano, o sea, a creación de Concello Bable con a gramática Bable, que veu 2 anos despois, e con a Academia da Lingua Asturiana, que veu 4 anos máis tarde. El filo conductor, ademais del silencio, que xa unha prova de que llevan un plan e que van a aplicalo en cuanto puidesen, el filo conductor tamén veu por parte dos personaxes que participaron nisso. A gramática Bable foi feita por 4 universitarios da Universidade de Oviedo e un delos era Xosé Luis García Arias, que fora 2 anos antes pertenecía a Concello Bable e encima fora presidente do Concello e que 4 anos máis tarde vai ser el primer presidente da Academia da Lingua Asturiana. O sea, que o hilo conductor era bastante claro. Na gramática Bable, que é un libro pequeno, pero que só fala de asturiano, o sea, dos bables, pois se chama así. Hai unha introducción que vou ler, para non equivocarme, que ten unha... Na introducción esa hai unha frase que lo dice casi todo.
Si exceptuamos una pequeña franja en el occidente de la región, con la margen derecha del Navia como límite aproximado y que presenta una variedad de habla conocida como gallego-asturiano, en el resto del antiguo Principado se puede decir que se habla asturiano o bávaro. Bueno, esto así, lido en aquella época, parecía correcto, pero si lo vamos a ver con paciencia, sabiendo lo que sabemos ahora, sabemos que están mintiendo. A frase central dice variedad de habla, dice que lo que se fala aquí é unha variedad de habla e a pregunta é, pero variedad de habla é toda, todo o que falamos aquí en China ou en Tailandia é unha variedade de fala. E a pregunta é, de que lingua? A resposta non está en ningún lado. É dicir, ocultan que isto forma parte dunha lingua que ten os mesmos rasgos lingüísticos nun porcentaxe mayoritario, igual que ten as falas de toda Galicia, as falas del Bierzo e as falas das porteras de Zamora e algunha máis. Entonces isto é unha media verdade. Unha media verdade, sabemos todos que é unha mentira, é pior que unha mentira, porque non se pode contraatacar. E nestas medias verdades, nestas falsedades, está basado todo el negacionismo e o tratamento que lle deron as nosas linguas desde entonces, as nosas falas. Al lado dela hai outra media verdade, porque falan de que se chama gallego-asturiano, e lle siguen chamando así, porque este é o nome oficial, actual. Gallego-asturiano podía ser algo que se podía perfectamente consentir. Pero gallego-asturiano foi o que lle chamou Damaso Alonso, el mismo dixo que con prisas. E como lle meteu el guión que tía aí, esta é un glotónimo, un nome destas falas que xa había todo o lingüista anterior. E como lle meteu el guión, a xente que escribiu isto aquí, naquel ano, nosotros ahora sabemos que é así, por eso nos confiamos tanto, porque entendimos outra cousa. Aquela xente entendía que era gallego-asturiano significaba unha lengua híbrida, parte galego, parte asturiano, totalmente falso. Damaso Alonso, que foi el que la recolleu e explicou, dixo, es unha lengua autóctona de Asturias e hablada por asturianos. E es gallego. Dixo como dixeron todos. Precisamente ten aquí unha frase de Damaso Alonso que, bueno, dice esto y dice tamén lo que comentamos antes, ¿no? Lo mismo por su fonética que por su morfología y su sintaxis es una habla gallega, con unos cuantos, muy pocos, rasgos coincidentes con el asturiano. O sea que isto que faen aquí, este nome é manipulado, é unha manipulación, unha media verdade. E estas medias verdades convertíronse en un mantra que foi atravesando todo o proceso e que chega hasta hoy, porque hoy sigue sendo oficial el nome de gallego-asturiano. E ese gallego-asturiano, que mucha xente dice, no, yo tamén hablo gallego-asturiano. Mentira, non fagas nada. O sea, gallego-asturiano hai que decirlle que o que se fala é galego, que se deixa asturianadas e cosas destas. Que somos asturianos, efectivamente, que respetamos a política lingüística del Principado, que é el que ten que levar esa política. Pero que el Principado, desde fai moito tempo, está aliado con a Academia da Lingua e con o asturianismo central e non nos fai caso, ningunéanos, invisibilízanos e, en resumidas cuentas, isto para eles é asturiano. Bueno, nel ano, xa deixamos isto, nel ano 1980, crea esa Academia de Lingua Asturiana, como decía antes, e a Academia de Lingua Asturiana non vou falar casi nada dela porque ten esta mesma forma de ver o asunto. Solamente vou decir que seguiu el silencio, e só deixou ese silencio cando, nos anos que falaban desde os 80-90, a mestra de Galego de Asturias saiu a palestra e dixo o que había. Desde entonces hai un conflicto que é intencionado, que é injusto e que non ten ninguna, intolerable e non ten ninguna razón de ser. É unha forma, outra cortina de fume para poder defender lo que eles defenden con criterios políticos, porque con criterios lingüísticos non ten ningún. Ese plan negacionista tuvo el seu punto culminante en 1995. Aí xa foi el paso del Rubicón. O sea, aí, en ese ano, el goberno de Asturias regaloulle, iba a dicir que non regaloulle, a Academia de Lingua Asturiana a tutela das nosas falas.
Es decir, a unha academia que foi creada para velar por protexer el asturiano, resulta que lle encarga unhas falas que son galego. Esa institución, academia, nin reconoce nin respeta estas falas, nunca lo fixo, talles dando un tratamento antinatural, que non reconoce que son del sistema galego, talles aplicando unha normativa artificial feita por elos, híbrida, e que además las converte, en teoría, según elos, nunha suposta lingua nova, unha lingua que é galego, mitad asturiano, ou todo o contrario, é dicir, unha lingua que non existe, porque entre os romanistas el dominio galego-portugués e el dominio asturiano-leonés non ten nada en medio, ten unha fronteira lingüística, no medio non hai nada. Por lo tanto, esa lingua é unha lingua inventada. Eso en teoría, pero é que na práctica, ademais, na práctica, están achegando, con esa normativa e outras cousas máis, están achegando al asturiano de tal maneira que prácticamente está aconsellada xa como un bablemes. Bien, preguntaréis vos, teño que resumir, porque senón bótanme, preguntaréis vos por que... Bueno, vou ler primeiro, cando para darlle academia a la lingua asturiana el dominio das nosas falas, lógicamente tuveron que cambiar os estatutos. E en el cambio dice así: a todos os efectos, isto é asturiano, non sei se lo sabedes, a todos os efectos, la Academia de la Lingua Asturiana a promover e velar pola variante lingüística gallego-asturiana ou asturgalaica. Dice eso. Si vos dais cuenta, isto é o mismo que decía a gramática Bable 20 anos antes. Es decir, dice que é unha variante lingüística, pero non dice onde é. E que lingua é. Non sabemos se é a variante de Pallares ou outra variante. Non sabemos. E, por outra parte, chamalle gallego-asturiano, que xa se usaba antes, e chamalle asturgalaico, que é un invento que saliu sobre a marcha, supoño que os xuristas del goberno non ten outra cosa que facer. Bueno, preguntaredes, vos decía, por cuáles son as razóns para que a xente, non a xente normal, que ao fin e ao cabo os falantes normales, que non nos importa para nada isto, pois pasamos del asunto, e é lógico, además. Pero por que os lingüistas que están preparados, que lo saben de sobra, de sempre, de fai moito tempo, por que son capaces de negar isto? O sea, cuáles son as causas del negacionismo? Entonces, si les preguntades aos negacionistas, non vos lo van decir, non van decir nada disso. Van decir que tens razón e que non hai ninguna causa. Pero dos feitos e tamén das opinións delos vamos sacando causas, non? Entonces, a min pareceme que hai dous tipos de causas. As causas que son personales, causas sentimentales, causas de aquí isto é Asturias e hai que falar asturiano, esas causas que son percepcións individuales, pero non ten moito aquel. Despois hai outras causas, que as primeiras morren nestas outras segundas, que son causas totalmente políticas, o sea, causas que ten que ver con o identitario, con el todo por la patria, con cosas destas. E normalmente lo negan, e é moi difícil encontrar unha opinión de algún delos que lo diga claro. Pero eu traigo aquí dúas opinións, de dous delos, que lo dicen claro. Es decir, que deixan claro non só as contradicións que teñen elos, na súa opinión, non só el negacionismo interno que ten, sino que además deixan claro, por primeira vez, supoño, e hai que agradecerllelo, deixan claro cuáles son as razóns fundamentales. Bien, son dous lingüistas de aquí da zona de Tapia, me parece, non? El primeiro, Suárez Fernández, dice así: lógicamente estos pertenecen a Xeira, que é unha asociación impulsada por a lingua aquí, que é unha especie de embaixada da Academia, e estos lógicamente son negacionistas, pero a pesar de todo dicen isto. Aquí vades ver un pouco de todo, non? Non se puede negar, bueno, eu leo tal como ven no original, non sei se isto porque son cousas a lo mellor sacadas da prensa, tal. Non se puede negar que compartimos rasgos con Galicia. Faltaría máis, digo. Pero tamén é cierto que el gallego non é unitario, porque non é igual
lo que se habla en las Rías Bajas a lo que se habla en Ribadeo. Bueno, esto pasa ya en todas las lenguas del mundo, ¿no? Toda lingua está formada por variantes que son distintas, pero que tienen unha cousa que eles nunca dicen, e é que comparten unha proporción mayoritaria de rasgos lingüísticos, e por eso son da mesma lingua. Si compartisen unha minoría de rasgos, pues xa serían unha lingua que decía, seguramente. Despois dicen, la unidad, esto é peor, la unidad la marca unha decisión política. Esto é totalmente, parece imposible que un lingüista poda decir isto. O sea, a unidade dunha lengua, ten que marcala un lingüista, o sea, unos factores lingüísticos, unos trazos lingüísticos. A política lingüística pode marcar os programas de estudio, os profesores que ten que ir, os libros que hai que estudiar, pero non pode marcar o lingüístico. Porque entonces, non sei, a curación del cáncer podía marcado, podía darla a saber, non sei, un tratante de ganado, por exemplo, ou un albañil, ou que hai algún por aquí, un catedrático de Derecho, por exemplo. Pero non, ten que ser lingüista. E dice despois que non pretendan, isto xa é el colmo, que non pretendan decir que por fenómenos lingüísticos isto es gallego. Coño, que vamos a decirlo por fenómenos meteorolóxicos ou por fenómenos deportivos. Isto parece imposible que poden decir estas cosas, pero están aquí, están escritas. Eu todo o que estou dicindo non inventei eu, é todo está escrito aquí. Bueno, pues temos que decir que non, además non lo pretendemos decir, é que lo decimos. O sea, decimos que é galego, porque é galego, non por cuestións de outro tipo, non? E por razóns lingüísticas. Creo, dice despois, que si é que me cambiei, pero bueno, é igual. Como acabo de ler a segunda parte, despois xa volvo a primeira. La unidad, creo que si Galicia llegara hasta Navia, esto xa é surrealista, si llegara hasta Navia, no tendríamos que renunciar a las diferencias. Coño, están diciendo claramente que los ríxense por cuestións políticas, claramente. Si no, non podía decir esto. Pero no es así. O sea, no hay que renunciar. Y por eso aquí no hay voluntad de renunciar a estas características propias. Nosotros tampoco tenemos voluntad. Nosotros queremos que se normalice a nosa lingua como unha referencia del galego, pero respetando e conservando as nosas particularidades, que é o que dicen eles. Por tanto, nadie fala en o contrario. Bueno, como partín a primeira frase que decía, desde un punto de vista filolóxico, el que se fala en Navia é gallego-portugués, dice así. Porque claro, cando non queren decir galego, porque parece que é unha palabra tabú, non? E parece que, non sei, que dá lenteira ou que produce alguna enfermedad, pero non queren decirlo, entonces gallego-portugués, gallego-asturiano, gallego de Castropol, gallego, que sei, pero en caso de non decir gallego. Bueno, pois dice, sí, lo que se fala é gallego-portugués, pero outra cousa é el plano sociolingüístico, identitario ou como se lle quera chamar. O sea, chamalle con che de gana, pero non digas galego, por si acaso. Eso está claro que é unha referencia de que as razóns das que falaba son razóns políticas. E, bueno, como vou a ver? Moi mal. Quedache moi... No, queda pouco. Va, pois... Bueno, non sei. Sí, eu creo que podes falar. Avanza. Sí. Bueno, no, dígolo porque teño aquí outra opinión, e esta opinión é tamén dun lingüista desta zona, que é un catedrático de latín del Franco. Non sei se era xubilado xa, creo que sí. Bueno, sí. Da Universidade de Oviedo. E este home contesta a estes dous lingüistas, non lle contesta, estou contestando, pero quero decir que o que vou decir, esa opinión, é unha especie de resposta. Perfecto Rodríguez Fernández decía así: desde el punto de vista histórico y filológico, está claro que no ha habido ningún tipo de galleguización del territorio Navia-Eo, sino que el gallego de la zona es tan autóctono como el bable en el resto de Asturias, por estar habitado a la llegada de los romanos por tribus galaicas. Y a nadie se le oculta que con los romanos llegó el latín, que es a madre de todas estas lenguas. Son verdades de perogrullo, con las que es muy difícil estar en desacuerdo. Llamarle fala es un puro eufemismo que no dice nada. Se justifica, claro,
porque los naturales se sienten tan asturianos, algún dixo hasta medio, que son hasta medio, tan asturianos que consideran un episodio molesto llamar a su habla gallego, pero la realidad se impone y no se puede cambiar con simples nominalismos. Un belga o un suizo francófonos no se sienten menos nacionales por hablar francés. Por lo tanto, no pasa nada por llamar a las cosas por su nombre. Esa é a resposta que dá. E xa para acabar, se non vai me reñir Natalia, para acabar, alguén dixo, la verdad es poética, pero la mentira es política. E basándome nesta frase, collín dúas pequenas frases que vou ler un minuto, porque non as vou comentar, coméndanse por si solas, de dous escritores máis desta zona, que seguro que os conocedes algo ou moito. El primeiro é Gonzalo Moure, de das Figueiras, aquí ben cerca, e o segundo é Corín Tellado, que non fai falta presentación, que era de Vievélez, pois xa morreu. Isto é o primeiro que vou dicir que non ten nada que ver con o lingüístico, ou mellor dito, ten algo que ver, pero pouco. Son dúas frases dun tono máis bien poético, unha especie de metáfora que simboliza pues, el cariño para a zona e estas cousas, non? E Moure dice así, fala de a zona esta sin contar con a ría que está en medio e da zona vecina. Hermanos de sangre y chinchón, con una misma lengua, un mismo caldo, una misma berza y un mismo mar. Batallas lingüísticas tan alejadas de la calle como las cumbres del Himalaya. Hubo un tiempo en el que se sabía que de Mondoñedo a Navia éramos todos la sustancia de un mismo caldo. E contéstalle Corín Tellado, que non lle contesto porque isto é totalmente separado, porque non dixo pero bueno, que collín isto porque me pareceu moi interesante. Corín Tellado, que é un pouco máis prosaica, dice, aunque yo no cocine, el plato que más me gusta es el caldo de navizas que hacía mi madre, que aunque se parece al pote asturiano, que está también muy rico, no es lo mismo. Ese caldo de Vievélez está más cerca del gallego. Pues eso, muchas gracias. ¿Qué es esto? Hola, buenas tardes. Bueno, voy a intentar ser un pouco breve, pero teño moitos materiais aquí. Bueno, quero daros as gracias a todos por estar aquí un día como así, sábado, como día de descanso e dedicar un pouco de tempo a aprender, a escoitar sobre o galego de Asturias e quizá debatir despois. Un pouco para continuar con o que decía Santi, eu quería propoñer unha cousa moi simple, que é nombrar este bicho que temos aquí. Entón, se o público asente de aquí pode fello, simplemente nombrar el bicho que aparece aí. Un gato. E despois teño outra imagen. A xente aquí que pronunciou as dúas palabras, notades unha diferencia entre as dúas os? Bueno, continuamos. Isto dixo a abuela. Somos as 8 e teño as pintas en pechar. Parece vos que é unha frase que se pode dicir aquí? Repítela. Somos as 8... Somos as 8 e teño as pintas en pechar. Despois temos cousas como salir tarde e casi non dou chegado. De momento ben, non? Falando das chaves, xa chas vino. Ben, pois, isto que parece que, bueno, que temos un consenso de que falamos así, resumímoslo, eu vou falar da segunda parte do noso informe, e estes rasgos resumímoslos, é un inventario de rasgos que van
dende a Costa da Morte hasta o río Navia e incluso máis calló. Rasgos, cousas da lingua que teñen todas as variedades de galego. E un pouco para deciros o que fixemos agora, dimos cuenta de que temos dous fonemas que corresponden á letra O escrita. E tamén temos dous fonemas que corresponden á letra E. Por tanto, en oposición ao castellano e ao asturiano, que ten 5, A, E, I, O, U, nosotros en todas as variedades de galego temos 7. Despois, son vos as 8 que teño escritas sin pechar, pois eu a propiedade nas que son de morfoloxía a número 8, dativo de solidaridade, son vos as 8. Que é iso? Bueno, pois é un rasgo que temos en todo o dominio galego. E despois, pois cousas como salientar de case non chegado, é a propiedade sintáctico-semántica, é a número 10, construcción de verbo lixeiro dar más participio. Esto non aparece en asturiano ni en castellano. E estas propiedades, que esto non é exhaustivo, hai máis. Tenemos estas aquí, pero a esto nos referimos cando decimos que falamos galego. Ben, as falas de Leonavia son parte del idioma galego. Esta tese pois tenla filólogos hispanistas e romanistas asturianos de outras partes de España e Europa. E logo aquí as referencias e poño un etcétera porque non se acaba aí. Pero tamén temos exemplos de académicos da lingua asturiana que tamén dicen isto nos 80 e algúns hasta nos 2000, 2003. Poño aí en rojo Ana Cano e José Luis García Arias porque desdixemos estos. Pero nos 80 decíanlo. Temos aquí a Ana Cano, que foi presidenta da Academia moitos anos, e en 1980 decía: dejamos fuera la parte más occidental porque habla una variedad del galego de Lugo y extensión. Pero despois del 92 é unha zona de transición onde se entremezclan rasgos gallegos con asturianos. Na prensa tamén temos diferencias. Temos un titular de 1989: el Principado dará el mismo trato al gallego asturiano, cuidado sin guión, que al baule. Pero que pasa? En el 2006, a Academia da Lingua pide cambiar el vocablo gallego-asturiano xa con guión por ser peyorativo. E eu pregúntome, peyorativo en que sentido? Que lo fai peyorativo? Pois, según a Academia, é el prejuicio gratuito, pretencioso e falto de rigor de que la variedad hablada en el naviaeo es gallego. Vou puervos outra vez as referencias, e isto nin siquiera estou citando a todos os lingüistas galegos. Deixelos fora precisamente para fer un argumento de que non é a xente de Galicia, é que cualquier lingüista que haya estudiado esta zona sabe. Ben, xa un pouco para seguir. La Nueva España, en el 2009, aparece el debate del origen de esta lengua, trae de cabeza la Academia Asturiana. Tal es así que se propone que se chame e o naviego. Así se perseguía desvincular a la propia fala de sus supuestos orígenes gallegos. La Academia considera que esto tiene connotaciones peyorativas de pertenencia al idioma gallego. Peyorativo, a ver, eso ten que explicar exactamente que tiene peyorativo decir algo sobre la lengua gallega. Bueno, fixemos unha campaña este ano para darlles os pés porque necesitábamos cartos para un recurso que fixemos contra a ordenación da nova Consellería de Cultura e Política Lingüística, que establece, pues esto salió publicado en el BOPA en marzo, a estructura orgánica da Consellería
na que el nome legal, que é gallego-asturiano, como aparece na lei del 98, se sustitúe en todos os casos por el ilegal glotonimo eonaviego. Eonaviego, que eu sepa, é de Leonavia, pero non é el nome de ninguna lingua. Y en el artículo 6 de este decreto que apareció en el BOPA, se establece que la lengua asturiana es un patrimonio colectivo de Asturias. Non hai outra lingua, é a lingua asturiana. Aquí temos simplemente os exemplos recientes de... el noso presidente dice: entre Navia y el Leo no se habla gallego, se habla fala eonaviega. Y da gusto escuchar a la gente de aquellos concejos hablarla con naturalidad, pues se trata de su lengua materna. Esto recuerda cuando uno va al zoológico y ve animales y dice: ¡ay, cómo presta tal ver aquí os nativos, o como os nativos americanos! Y dice, y salió Rodrigo Cuevas, que claro, Rodrigo Cuevas non é como se salgo eu e digo: a ver, Barbón, que estás dicindo? No, Rodrigo Cuevas é alguén pues, famoso e salió na defensa da ciencia e dice: a ver, por favor, negacionismos non, é gallego que se fala en Asturias, igual que catalán en zonas de Aragón e castellano en Latinoamérica, non te fai menos asturiano. Bueno, despois temos isto está en el centro de salud da Caridad. Isto está, non sei se se ve moito ben, pero está en castellano e en asturiano. A web del Principado de Asturias aparece aí á derecha a opción, sale en pequeno, pero hai a opción de asturiano. Les escuelines que tuvimos que ixar como, bueno, como se fose outra, foi trágico isto. Les escuelines para que simplemente puxeran guión ás escolías. Eso xa foi, bueno, eso son simplemente cousas que están pasando. Despois, anunciar pueblos en San Pol en asturiano. O que eu querería que se podese anunciar pueblos en gallego en Mieres, pero eso non se dá. Apunta sobre a tutela da Haya. Bueno, despois xa falo Santi, vou seguir un pouco, porque se non... Vou ir ao tema central que teño que presentar eu, que sale na segunda parte del informe. España ratificó en 2001 su firma del tratado europeo sobre sus lenguas regionales y minoritarias. Esto es un tratado de obligado cumplimiento. El Consejo de Europa cada pouco fai informes de monitorizando os países firmantes deste tratado a ver si cumplen o incumplen a carta. El último informe es de septiembre de este año. Antes de esto, el Estado miembro, en este caso España, manda un informe. Esto fue el año pasado. En este informe que mandou España, cada comunidade autónoma manda pues, el seu caso con as súas linguas. Esto é lo que mandou Asturias. Sabemos que sale gallego-asturiano con guión e eonaviego. Esto xa meten aí tal. Está en inglés, pero é fácil de traducir. Pon 3 lenguas fálanse na comunidade autónoma del Principado de Asturias. El castelán, que é a lengua común del Estado e la lengua oficial, asturiano o bable, a lingua del Principado. Penso eu que Castropol é parte del Principado de Asturias. E tamén penso, como lingüista, que non falamos asturiano aquí. E gallego, asturiano o eonaviego, unha lingua del grupo galego-portugués que se fala en 18 concellos. E despois dicen, en 2021 a población de Asturias era de 1 millón de habitantes, 1 millón e algo, distribuídos como sigue. Área na que se fala gallego-asturiano, 30.000 habitantes, bueno, 31.000. Área en la que se fala asturiano, 981.000. A ver, despois en el informe falan solo del asturiano o algún comentario sobre el eonaviego, pero nada más. Claro, porque si solo hay 30.000 hablantes y en la zona de asturiano hay 981.000,
a ver en términos de hablantes os que falan gallego de Asturias e os que falan asturiano, porque moita xente que fala gallego de Asturias tampouco está na zona. Bueno, son números, pero así presentou el tema, el Principado. Entonces, despois, en enero deste ano, tuvemos representación en Madrid, tuvemos unha reunión cos expertos que elaboran el informe del Consello de Europa. Ellos teñen unha ronda de consultas con representantes da sociedade civil, aparte del informe que reciben, un pouco para delimitar a ver hasta que punto el informe que presenta el Estado se corresponde con la realidad. Y despois de escuitarnos, publicaron su evaluación en septiembre. Importante, de forma importante. Desgraciadamente, solo está en inglés y tengo que traducir, pero no pasa nada. En el informe de ellos pone, en el capítulo 2, sale asturiano en Asturias, ¿no? En el punto 2.3. Tenemos que ir hasta el punto 2.15, es decir, pasar 2 páginas para encontrar gallego, llamado gallego asturiano en Asturias. Es decir, os expertos europeos, en representación del Consello de Europa, non dan por válido os argumentos ni os nomes que dá o Principado e poen el noso galego nel ámbito dos outros galegos, del galego de Castilla y León e de Galicia. Cambios na evaluación del Consello Europeo respecto a ciclos anteriores. Dicen que el artículo 7.1.e da Carta que ratificó España y que está obligada a cumplir no se cumple porque non hai cooperación oficial entre que pueda servir a hablantes de gallego asturiano y hablantes de gallego en Galicia y en León. Y no se hizo ningún esfuerzo por establecerlos por parte de Asturias. Recomendaciones de acción inmediata, dice el Consejo Europeo. Pues en la A tenemos dar pasos o traballar para reconocer al gallego asturiano como lengua oficial en el Estatuto de Autonomía del Principado de Asturias. Aquí pone el gallego asturiano, que es la fórmula que se recoge en la ley del 98. Y muy importante, B, establecer cooperación con las comunidades autónomas vecinas onde se fala galego. A ver, isto penso que está bastante claro, por xente que non ten, o sea, xente independente. Alegaciones del Principado en el mismo informe, porque el Principado respondeu e salió en el informe. ¿Qué dice el Principado sobre esta resolución? Comentarios sobre el gallego. Básicamente dicen las autoridades competentes del Principado enfatizan la importancia de usar el término gallego y no el término usado por los extranjeros, gallego, llamado gallego asturiano. El uso del término gallego asturiano por el Principado de Asturias, de acuerdo a la ley, bueno, dicen como que está la ley. Pero, en contextos socioculturales, en relaciones administrativas en algunos concellos y en los debates parlamentarios, está siendo más utilizado el término gallego en los últimos años para establecer, para tomar la decisión, el gobierno pediu opinión a Academia Gallego Asturiana. A ver, é que isto está, non hai por onde collelo, o sea, é como, sí, reconocemos que isto está na lei, pero é que a lei non deixa de ser a lei. É moito máis importante pedirle consulta á Academia Gallego Asturiana e ver si en los debates parlamentarios o en los papeles que fai o goberno se usa o gallego, por supuesto que temos que
defender ese término, ¿no? Y dice, consideran que el gallego es el término que ten unha aceptación social de moitos anos. A ver, eu son de Boal e non salí de aquí hasta que tía 18 anos, que tenemos dos es, bueno, con cierto... no pretender es que tengamos carteles en 3 lenguas. Bueno, pues así está cosa. Y bueno, xa con esto, deixo o último gracia. No se ve. No, fatal. Estaba previsto. A la cabeza de ese examen. Que temos os profesores somos sempre recursos para estas situacións e como os medios informáticos pues, ás veces fallan un pouco. Mira a ver como faces el examen. Si, eu vou poñer examen, comentar o texto. Bueno, falaba antes Moza, que é un recorrido histórico desde 1974, empezaba, non? Sí, eu vou empezar un pouco antes, en 1307, poucos anos antes. Isto que vos están repartindo é un documento medieval de 1307 que del mosteiro de Vilanova de Oscos en transcripción de José Antonio Álvarez Castellón, que como sabedes é cronista oficial dos Oscos e que ten feita a transcripción tanto dos primeiros documentos como este que é a segunda tanda desde 1301 hasta 1500, vale? Bueno, este documento é un dos moitos que hai, os primeiros documentos desa colección documental de Vilanova de Oscos que están en el Arquivo Histórico Nacional, acabaron ali despois da desembarcación de Mendizábal, unha historia casi novelesca, onde habrá que escribirla de como el percorrido que fixeron os documentos hasta chegar al Arquivo Histórico Nacional. Entón, estes documentos, esta publicación abarca ese período, desde 1301 a 1500, a transcripción de documentos, os primeiros, os del primeiro volume, había moitos que estaban en latín, pouco a pouco ese latín vai romanceándose e, bueno, a lingua na que se romancea pues, ten pouco asemeñada a galego, de algunhas características que vamos a ver neste documento. Bueno, como en toda transcripción de un documento notarial como este, a relación coas persoas de Presno faen al mosteiro de Vilanova de Oscos, pois hai unha serie de partes, empeza coa datación, 1307, 1 de diciembre, en baixo vedes que pon era milésima 1345, hai que quitar sempre 38 anos, da era hispánica ao calendario que temos agora. Entón, este documento é de 1307. Despois hai, en letra cursiva, hai un resume que se chama Raxesto, un del editor, Álvarez Castellón, historiador e paleógrafo dos Oscos, como digo, fai un resume de que vai o documento, ¿no? Dice, Vivian y Marina Pérez y Pedro Fernández donan al monasterio de Vilanova los 3/5 de cuanta heredad tenía María Pérez, su madre, en la iglesia de Santalla de Presno, la cual mandó ella al monasterio por su alma cuando moría, o el mejor buey o vaca, los monstruos tontos non eran, sempre ven el mellor boi, a mellor vaca, el mellor salmón, el navio de Leo, buey o vaca que le correspondiese en su partilla que sus hijos quisiesen dar ausentes del acto, 2 de los 5 hijos, los presentes ya citados, entregan su quiñón al monasterio. Un quiñón era o parte do poder, normalmente a quinta parte. Un quiñón era a quinta parte, ou a sexta era a sexta parte, eran as dirixentes que tiñan normalmente os herdeiros
o profesor, cando moría, como que tiña feito promesa al mosteiro de Vilanova de Arcos. Despois aparece A, ese que é o documento original, pode haber outras versións, B, C, etc., neste caso a IUA. A HM é a sigla del Archivo Histórico Nacional, sección Clero, sección que ten muchísimos documentos de toda España. Carpeta 1632, documento 13, pergamino, 18 por 18, tinta diluida y diversas manchas que afectan al texto. Tiene que ver con humedades, con todo ese percorrido que hicieron esos documentos desde Vilanova hasta Pérez, Pedro Fernández, que eran hermanos, tres ou cinco fillos de esta María Pérez, moradores en Raón, que é un pueblo de, como sabedes, del Concello de San Martín de Arcos, que deu lugar despois a unha sala familiar conocida. Eclesiástica, pero tamén, como explique, administrativa e xeográfica. Na Iglesia de San Martín de Arcos, de vive na Agua, pero son de Presno, a madre de Presno. Fillos que fomos de María Pérez, que foi morador amable, María Pérez, esta nosa nana, sobredita María Pérez, sobredita que xa foi citada antes, María Pérez, que foi en toda a iglesia, toda a parroquia de Santa Oalla de Presno. Hai moitas solucións para Santa Eulalia, Santa Oalla, Santalla, como tamén pasa a nosotros, noutros lugares. Santa María de Presno, que non sei se existe algo aldea ou que se debe estar en Santalla, en Presno, sabes? Sí. En remisión de seus pecados. Agora, cando quiso pasar deste mundo, cando deixou este mundo, cando morreu, non? Ou un armentío. Un armentío é un rabañado de vacas, ou a piada, non sei, non? Un armentío, ou mellor que a ela caese en súa partida, boi ou vaca, cual nos, seus fillos, antes que seremos dar. Os fillos poden escolher se dan boi ou se dan vaca. E nós somos 5 fillos e fillas de Seu. Nos temos tamén estes posesivos. Miramos moito. Notamos de todo, tamén que por veres os de Sou, son a familia, non? Aquí, curiosamente, el posesivo é el analógico, el que hai en galego normativo, de meu, de teu, de sou. Aquí, ven esta zona nosa, de meu, de tou e de sou. Pero a zona que aparece aquí é de seu. E os dous non foron aquí para cumprir, os outros dous eran 5 irmãos, hai 3 que están presentes que faen a escritura e outros dous que, por lo que señan, escútase máis, o mellor distorsiona moito, non? Ou quítalo, se non, que eu teño voz para... Quítalo. A ver, así. Quítalo. Quito yo. Mellor. Non me fai falta. E nós somos 5 fillos e fillas de Seu, desta muller, de María Pérez. E os dous non foron aquí, escútasme ben, non? Sí. Vale. Para cumprir con Bosco, para cumprir con Abade, con o monasterio de Vilanova, esta sobredita Amanda, que deixara feita a madre, que esta sobredita nosa nana, María Pérez, que foi, mandou por súa alma a vos, sobreditos, abade e convento e monasteiro. E nos sobreditos, Vivian Pérez, e Marina Pérez, e Pedro Fernández, mandamos e outorgamos que agades, que teñades, que estas 3 quintos que a nos pertenecían por esta sobredita nosa nana, desta sobredita herdade. Sobredita herdade é a terra, a peza, bueno, que normalmente as millores terras que doaban al mosteiro de Vilanova. Que vos ela mandou, en vez que ela vos mandou, que vos ela mandou, los dos pronomes, mandou así como sobredito é, vos sobreditos, abade e convento e monasteiro, en toda esta sobredita filigresía de Santa Oalla de Presno. Fala de filigresía, a parroquia de Santalla de Presno. Tamén arras como gananzas, como aboengo, de cuanto a ella pertencía e debía pertecer, con montes, estos son fórmulas tamén que repiten estas relacións e ventas, montes e con fontes, entradas e saídas, rota e por a romper. Terras rotas son as que están traballadas, as que están por a romper son as que están de monte que ainda non foron traballadas, non? Abonada e por abonar, con todos os dereitos e abonamentos
per todos os seus términos novos e vellos, e mandamos e outorgamos que hallades e fagades sempre dela destes quiñois, esas partes, esas divisióis en 5 partes, destes quiñois, dos 3 que están ali presentes, sobreditos, como de vosa herdade, de voso monesteiro, a todo tempo que vos formes ter. Son vosas, esas nosas, esos 3 quiñois de noso. E quen quer, e aquí ven o máis importante, e quen quer que vos a esta carta que ser pasar, cuidado, a ver se da quen pues, ten idea de ir contra esta manda, quer da nosa parte, quer da allena, de outra, haya a maldición de Deus. Non só ten que pagar a multa, que ter que pagala, pero ten a maldición de Deus, que ainda é moito peor, que pagar a multa. Haya a maldición de Deus, e a voz del rei 100 moravedís peite, pague, ten que pagar 100 moravedís de multa. E a vos o monasteiro dobre, lle dé al doble, tan tardade en tal lugar, Santalla de Presno, que non debe ser mal sito, ou en mellor, nunca en peor, ou en mellor, e a carta sella sempre firme e estável, xa para sempre, como dicíamos en Ilao cando había trato, pa 101 días, firme e estável, para sempre. Testemoñas, testemoñas son testigos, testemuñas, hai un caserío de San Martín de Os que se chama Testimuñas, testemoñas que presentes foron, que son os hombres bús que van a testiguar e que van robrar ali, firmar. Pedro Joanes, capellán de Santa Eufemia, aí faz un pouco o lío Santa Eufemia, de Vilanova de Oscos, Gonzalo Rodríguez, morador en Folgueira Rubia, que tamén o aldea de Vilanova de Oscos, Joan Peláez, de Santa Eufemia, Pedro da Sanza, Pedro Neves, Fedeiros de Raón. Raón, acordadevos que é Rom, esa aldea del concello de San Martín de Oscos. E eu, Domingo García, público notario, jurado dado do señor obispo, señor das Ribeiras de Miranda, presente fui, e por mandado destes sobreditos, esta carta, per mea mano propia, escribí. En ella poño meu sinal en testimonio de verdade, que é tal. Pongo o seu sinal, que era a marca, el selo del notario en cuestión, para que ese documento notarial quedase perfectamente firmado e robado e que se cumpla, que seña sempre firme e estable. Vale, bueno, como vos digo, non me vou a enrollar moito máis porque vamos moi mal de tempo. Estes documentos empezaron sendo en latín, se romancearonse nunha lingua que eu diría que asturiano non é, castellano tampouco é, entonces, bueno, xa me diréis vosotros que vos parece, e despois, sí que máis tarde, sí que se castellanizou un aceito, porque era, bueno, eran outros tempos e desgraciadamente, deixaron de escribirse nesta lingua nosa, na que seguimos falando hoy aquí, uns cuantos centos de anos máis tarde, e que seña por moitos anos. Por moitos anos sigamos falando esta lingua, para que por moitos anos sigamos traballando por ella. En 2023, el ano pasado, a Xuntar decidiu otorgar el premio Folgueira. El ano pasado decidimos conceder el título de socio de honor a Benigno Fernández Daña, un dos fundadores da Mesa pola Defensa de Galicia e Asturias, unha persona que ten traballado moito